En San Vicente de Nogueira, os veciños non falan doutra cousa. Quen sería o ladrón ou ladróns e para que queren o avión? A desaparición do aparello pirotécnico produciuse na madrugada deste pasado sábado. O avión irmán pequeno deste que están a ver incorporarse este ano aos festexos. Tras a verbena, quedou pendurado duns aramios na contorna da igrexa. Quen o levou tivo que subir a un andamio e cortar estes cables. Non sei como pa que, nin pa que non, cortaron o alambre, levaron o avión con roldanas, con todo, menos mal que, bueno, como se botara, non tiña nada de locería ni nada, non hai problema con el. O único problema é que nos quedamos sin el. Os veciños non entenden o motivo deste roubo, sospeitan que se trata dunha falcatruada de moi mal gusto. Levaron non sei pa que, para facer daño, porque outra cousa, como vayan a botar outra festa, vámoslo a saber. Como levan para un sardín, vámoslo a saber. Nós de momento non vamos poñer denuncia ninguna. Se o collen e o traen para onde estaba, nós quedamos contentos, non vamos a dicir nada. Para nós sería moi bonito que o trouxeran de volta. E que na parroquia meisina teñenlle moito apego aos seus particulares avións elaborados por eles mesmos. Para nós ten moito valor. Para moita xente a mellor non ten, pero para nós sí, porque foi un sobriño meu que o fixo, pasou moi traballo con el, porque para que non pese, pesa por aí sobre 10 kilos, entonces para facelo aí sudadiño, aí a medida. Dende a Comisión de Festas piden a colaboración cidadá para dar co avión pirotécnico sustraído. Agardan telo de novo na casa para os festexos do ano que ven, coincidindo co 50 aniversario desta particular tradición. O ano, para setembro do 2019 ou 2020, fai 50 anos de tradición do avión, deste grande. Este avión xa botaban os antigos nosos abuelos. É unha tradición que antes se facía subía e baixábano con cordel. Desde o ano 80, ou máis ou menos, estaba botando o Tabo Arturo, o da Peritécnica Lagolla. Foi o promotor de meterlle, como chama, para subir, para baixar, todo eso. O lanzamento dos avións pirotécnicos por estas guías converteuse hai anos no principal reclamo das festas das Dores de Nogueira, atraendo cada ano a milleiros de persoas. Unha particular tradición que os veciños da zona de seguro han a seguir mantendo a pesar deste pequeno contratempo.